Eu creo que se houvese unha frase que tuvese que resumir a xornada de hoxe, tamén polo que escoitamos en Ourense e en Lugo, é de que xuntas somos imparables. E esa é, eu creo que o que se destila de aquí, non? A necesidade... A necesidade de coordinar os esforzos para sermos máis eficaces sin perder a nosa propia esencia en cada espacio municipal, pero sendo conscientes de que formamos parte dun grande proxecto colectivo e de que hai moita xente esperando por nos aí fora e que a utilidade destes encontros non son utilidades orgánicas, non son utilidades nin para a Pontevedra, nin para a Marea, nin para a Marea de Vigo, non, son útiles para a xente e solamente se son útiles para a xente teñen sentido estes esforzos e os que fagamos. Entón, tomamos moi boa nota disto, parecíanos que tanto, e falo desde o Consello das Mareas, tanto a nivel de municipalismo como para o resto de cuestións, pero sobre todo o municipalismo, nós non debíamos escribir unha sola liña sobre as teses políticas de mareas sin escoitar a todo o mundo e sobre todo a xente que está traballando activamente nas mareas municipais. Por lo tanto, tomamos moi boa nota disto, a proposta de tese política para o día 17 de marzo non se desviará en nada das conclusións que hoxe estuvemos aquí vendo, igual que nas outras localidades, por lo tanto será a vosa voz, a voz construída entre todas e todos, a que seña a voz para as teses do plenario, teses que non obstante saberedes que se compartirán con todo o mundo para que se podan emendar e para que o debate do día 17 sea un debate rico, un debate participado, un debate ao que a xente non acuda dicindo isto non me sona, non, isto é un debate que xa sona a todo o mundo porque está construído cas voces de todas e todos. Así que nada, moitísimas grazas por participar, por entregar un domingo máis o vosso tempo ao servicio do ben común e lembrade que xuntas somos imparables. Moitas gracias.